para os sectores máis populares, que é a figura de José Pasín Romero, dende finales do século XIX a primeira mitad do século XX. Estamos moi agradecidos á familia aquí presente, que lle queremos rendir un especial homenaxe de cariño e de recoñecemento, e o acto vai no conducir Víctor Santillán, que é director da Fundación de Marzo, e vai ser el que presente aos dous intervintes e xa deseñar. Sin máis preámbulo, graciñas de novo pola vosa presencia. Esperamos que continuedes asistindo ás actividades do Ateneo de Santiago e sin máis ten a palabra Víctor Santillán. Moitas gracias. Moitas gracias a todos por estar aquí nesta tarde para a presentación dun libro, que é algo que ás veces non consigue reunir a tanta xente, e ademais un libro sobre un líder obreiro que nestes tempos que corren e co que está caendo, pues me parece que non é precisamente un tema, digamos, de actualidade. De seguida nos vamos a falar das persoas que son expertas no tema, pero un pouco a excusa que se lle propuso a Pancho e o Ateneo para fazer este acto era a presentación dun libro do que é o autor Dionisio Pereira, chamado José Pasín Romero, Memoria do proletariado militante de Compostela, que acaba de ser editado por la Fundación de Marzo, e que creo que ven a ser un pouco sobre a historia, sobre a historiografía do movimento obreiro en Galicia, que non é un tema que este completamente coñecido. Ben, o meu labor aquí, como decía antes Pancho, nada máis que facer a presentación das dúas persoas, pero quería facer antes un par de agradecementos. En primeiro lugar, a Diputación de Coruña, que co seu apoio económico, gracias ao seu apoio económico foi posible esta edición do libro, e en segundo lugar a familia Pasín, e particularmente a Luis Pasín, porque desde hai moito tempo confiou na Fundación de Marzo, depositou tanto papéis persoais como papéis da familia no arquivo da Fundación, e en parte, gracias a ese depósito que se conocía Dionisio, é posible este libro. Por lo tanto, vaya o noso agradecemento para Luis Pasín. Ben, van falar de seguido dúas persoas que son expertas na materia. En primeiro lugar, Lourenço Fernández Prieto, catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago de Compostela e investigador dun proxecto, creo que exemplar, que é o proxecto Voces non nese lugar. É un proxecto que desde hai xa varios anos está traballando sobre a represión en Galicia, e, que dúbida cabe que José Pasín Romero é un membro dunha saga compostelana que sufriu durante moito tempo, e en moitos dos seus membros a represión. Por lo tanto, Lourenço é unha persoa indicada para enmarcar o que vai ser a continuación a charla de Dionisio Pereira, que tamén é un historiador enseñado o proxecto que acabo de decir, pero que é un historiador de longo percorrido e que leva traballado, probablemente será das persoas que máis mellor coñece o movimento obreiro en Galicia, e que levaba moitos anos traballando sobre a figura de Pasín Romero. Por lo tanto, eu sin máis dou a palabra a Lourenço e despois Moitas grazas. Gracias primeiro ao Ateneo polo convite. A verdade que é unha honra estar neste foro, nesta sala atoigada, non chega a historia contemporánea, e a verdade que a ocasión é o que merece, non? Tenho que estar aquí con tantos amigos, coñecidos, compañeros, compañeras, e darle gracias sobre todo a Francisco Candela e ao propio Víctor Santillán por querer contar conmigo nesta ocasión. Entre outras cosas porque, en que un presentador como tal, non son experto precisamente neste asunto. É certo que son experto tal vez na historia contemporánea, pero é un espacio moi amplio. O experto de verdade no tema que se vai tratar hoxe aquí, que é o libro, a vida e as vicisitudes de Pasín, é precisamente Dionisio. Eu, modestamente, o que quero é marcar un pouco o libro e facer un pouco de presentador deste traballo que presenta o meu amigo Dionisio. Eu creo que esta é unha ocasión, eso sí, para falar do que fala o libro, dunha historia descoñecida.
coñecida pero descoñecida, porque quen non conoce as vicisitudes de Pasín. A mellor non sabemos se é o neto, o fillo ou o avó, pero é un nome e unha experiencia que calquera que leve en Compostela máis de 5 anos ten oído, coñece ou ten esa referencia. Hai pouco, hai 3 semanas, estuvemos descubrindo outra cosa tamén descoñecida nun congreso en Boston, Dionisio Maiseu, e a verdade que nos chamou a atención ali algo que hoxe non moito conto, e nos chamaba os dous a atención, a vontade de recoñecemento en lugares, en placas, en estatuas, en rutas do pasado da libertade desa cidade. Boston é a cuna dos Estados Unidos, do pensamento liberal, antiesclavista, demócrata, etc., republicano, norteamericano, feminista. Pero a verdade é que a potencia da memoria viva era moi importante ali, era chocante. A memoria cívica, a memoria política, a memoria da democracia, a memoria da libertade. Hai incluso, máis de un dos aquí presentes estuve aí, hai un freedom trail, un recorrido, unha ruta a pé que se chama así, a ruta da libertade. E a verdade que, claro, a comparación era inevitable. Dionisio está dicindo, como recoñecen aquí o seu pasado, como recoñecen aquí os loitadores e as loitadoras, como, que sociedade máis desmemoriada é a nosa, non? E a verdade que eso nos leva a unha reflexión, que ele continuou polo seu lado, polo meu, e eu xa vou fazer un pequeno excurso antes de seguir, non? Aquí a verdade que non recoñecemos, hoxe estamos nun acto de recoñecemento non dun líder obreiro, dun líder cívico, dun líder social, dun líder popular, dun líder obreiro, dunha persoa que, calquera que teña oído falar del, desde logo que lea o libro, verá que merece eso e moito máis, non? Seguramente ten algunha estatua. Busto xa ten, pero estatua non. Cal é a diferencia? Pois a diferencia, por lo menos, hai moitas, por suposto. Son Norteamérica, non somos a bella Europa, pero a diferencia fundamental é que nós, cando fixemos eso, e tamén o fixemos como sociedade, despois, por alguna razón, ocultámoslo. E hai un exemplo evidente desta cidade que é Montero Ríos. Que tuvemos no Obradoiro e hoxe temos ali perdido non, que está moi recoleito, pero ali en Mazarelos. E eu, por lo menos, hoxe todos os días. E logo, sobre todo, que o gran problema, porque non temos claras as prioridades. A prioridade dos norteamericanos é evidente, é a loita pola liberdade e pola experiencia republicana, e o avance da experiencia republicana. Ese precisamente é o noso problema. Non temos claras prioridades. Pero tampouco temos o que hai ali, ainda que o Ateneo, e isto é o lugar para decirlo, e institucións como Ateneo son tal vez, digamos, que non son novas, xa houve moito no pasado, e felizmente temos hoxe tamén, somos espacios da sociedade civil que ao final son capaces de crear, construir e desenvolver esa memoria, de fixar na sociedade. Ali teñen a Boston Historical Society, que se encarga de facer todo eso. Non somos historiadores, é a propia sociedade que coñece a súa historia e quere reivindicar. E do conto, en historia, a verdade é que o que, por lo menos da historia que procura coñecemento, o único que ten sentido é, sin entrar en diagnósticos historiográficos que non veñen ao caso, o único que ten sentido é ser revisionista. O contrario de ser revisionista é reproducir unha historia que nos contaron, que nos sona, que non nos choca, que encaixa perfectamente no que supoñemos e sabemos, non? E reproducila con leves variacións. Porque ser revisionista é o que permite precisamente descubrir o oculto e o agochado, e iso que fai, eu creo que moi ben, o libro de Dionisio Pereira, neste libro, non? Para poder reinterpretar o pasado e, sobre todo, para poder ir eliminando ou revisando, de aí a expresión, aquilo que é errado ou que é mítico, que acaba sendo un lugar común, pero que non explica nada. E xustamente este é o sitio para facelo, non? Quen se encarga de fixar, volvendo ao exemplo norteamericano, esa revisión? Pois que non fan son os poderes públicos e sempre, necesariamente, a sociedade civil, de aí a apelación ao Ateneo, non? E a benzón de contar con esta institución. Desde logo, Dionisio fai isto, de revisar e de buscar aquilo que está agochado, precisamente por un principio libertario, que é fundamental na súa posición intelectual, non? Pero en todo caso creo que é un principio central do que intentaré ocuparme brevemente aquí, e para ilustrar o contexto no que se desenvolve precisamente a biografía e a peripecia humana, política, intelectual, pero tamén personal e doméstica, que non é menos importante,
de José Pasín Romero. Digamos que, para entender a Pasín, temos que desterrar algúns lugares comuns. É dicir, frente á Galicia atrasada, que temos todo na cabeza, temos que pensar na Galicia moderna. Na moderna. Na Galicia de en torno a 1900, na do século XX, na que traía cousas de América, na Galicia do modernismo, na Galicia do Vigo de García Barbón, na Galicia incluso do Preguntoiro de Santiago, na Galicia de Montero Ríos. Frente ao Santiago levítico, que é sempre un lugar común, o que representa Pasín é precisamente o Santiago cívico, profundamente cívico. E o libro é, digamos, unha expresión detallada e deliciosa en moitos pasaxes, precisamente destas circunstancias. E frente á idea, e xa me quemei a Montero dúas veces, frente á idea do monterismo caciquil, do Cuco de Lourizán, que só é Cuco de Lourizán, a idea do monterismo liberal de esquerdas, que así se definía el no seu momento, civil e laico, entón. Unha idea desgastada pola longevidade do propio Montero Ríos, non? Que marcou durante 33 anos esta cidade, durante máis, pero durante 33 anos da restauración dunha forma políticamente rotunda, pero tamén un Montero Ríos que foi defenestrado da memoria por dúas dictaduras. Primeiro, a de Primo de Rivera, que o sacou de onde estaba, e despois a longa dictadura franquista, que, digamos, nos borrou o que fora aquel dirixente político, ministro de Gracia e Justicia e moitas outras cousas. Xa sempre aquí se falou xa de Montero, por eso supoño que o público ten claras algunhas destas ideas. Pero me permito insistir nelas, porque se non entendemos aquel contexto político e o representamos nun Montero que non é o que nos contaron exactamente, ou non é só o que nos contaron, non entenderemos tampouco a Pasín. E Pasín é, frente aos operarios do círculo católico, e xa desde antes, é precisamente o representante máis eximio dos librepensadores non alienados, con moitas aspiracións. É dicir, con ambicións. Vese incluso na forma de vestir, na forma de representarse, na forma de estar nas fotos. É unha persoa que é ambiciosa para sí e para os seus. E iso dedica precisamente unha parte da súa vida, e o que explica o libro é como vai conformando esta ambición, como vai trasladando ou se vai movendo dunhas posicións a outras hasta ser capaz incluso de superar algo que parecía insuperable, que é a persecución política que se produce nesta cidade, como en toda Galicia, e como en todo o Estado ao longo da Guerra Civil e do Referendo. E convén, se me permite o seu neto aquí presente, a que aprecio moito, convén a vez comprender a diferencia entre José Pasín e o seu tempo, Luís Pasín, que é a quen coñecemos, e a familia que hoxe coñecemos dele. E para entenderlo, hai que pensar que na restauración, naquel período político que sempre identificamos con caciquismo, como podemos identificarlo seguramente da mesma forma en Francia, e desde logo na Inglaterra da época, e desde logo en moitos outros sistemas liberais europeos, despois da Revolución do 68, que caeu con dous golpes de Estado, primeiro de Pavía e logo de Martínez Campos, a pesar de dous golpes de Estado, naquel Santiago e naquela España de golpes de Estado e pronunciamentos, sin embargo, José Pasín, podía escoitar no teatro principal a un expresidente federal da República que se chamaba Francisco Pi Margal en 1892 e convertirse. Xa estaba convertido, pero digamos, encherse das ideas que serían importantes para él a partir dese momento. Era un rapaz novísimo. E podía, ademais, en 1919, sendo concelleiro, un dos primeiros concelleiros obreiros, o primeiro desta cidade, o Comisión Obreiro, enfrontar a Igrexa ás contas do Jueves Santo, que lle pagaban. E claro, pensar que isto facía, o puido facer José Pasín, tamén nos dá a idea de que aquel é un mundo diferente ao que moitas veces nos imaginamos. Non digo que mellor, nem peor, nem máis libre, simplemente distinto ao que por desgracia nos transmitiu a dictadura e ao que tamén por desgracia coñecimos. O que quero insistir é que aquel contexto non se parece en nada o contexto no que Pasín chega a ser José Pasín, o líder obreiro, concelleiro e líder social,
non se parece en nada ao posterior a 1936. Porque, e aí está tamén a súa singularidade persoal, el vive aquel período e dos 60 aos 80 anos vivirá o outro. Ese outro período no que o contexto é de guerra, de persecución, de fascismo e despois de guerra fría. A pesar de todo, ele é capaz de escribir, de recordar o pasado, de seguir vivindo e, sobre todo, de transmitir e de manter algo que tamén se ve nas fotografías, que é un orgullo, unha presencia física, personal, que en todas partes, en todas as imagens que se ve del, e logo nas testemunhas que temos, é de unha enorme dignidade para alguén que estuvo agochado e a punto de ser fusilado, executado, tirado nunha cuneta, como foron esos días. Insisto unha diferencia para que entendamos, para que entendan, mellor dito, a figura de Pachín que explica e que tamén explica neste libro o Dionisio Pereira. Aquel contexto é o contexto dos liberais civilistas como él e como Montero Ríos que construen o Estado laico e que fan cousas como sacarlle á Igrexa a capacidade para escribir aos nacidos, para casar aos que se casan, para anotar aos mortos. E iso é algo que a Igrexa, non a Igrexa compostelana, a Igrexa como institución, lle costa moito traballo perdoar, de aí precisamente o traslado da estatua de Montero Ríos. E é algo que se sigue dirimindo durante moito tempo, ata hoxe. Aquel contexto é o contexto, e permitídeme que lea unhas frases de Pimargal, que por outra parte é unha persoa moi estudada nesta cidade, entre outros por o noso colega e amigo Ramón Mai, non? Pero aquel é un contexto no que Pimargal dice, nos últimos anos da década de 1890, dice aquí en Santiago, y escuita Pachín: a mis ojos el pueblo es la sola fuente legítima de todo poder y todo gobierno, y hace por lo tanto imposible la soberanía y existencia de los reyes. Aplaudían a marcheas cando estadista Bouchou, dice Dionisio. Suenan todos los pueblos rumor de tempestad contra las instituciones que dividen a los hombres en clases y castas. Esto é o que dice Pimargal aquí, e isto era o que transmitía a Pachín e o que lancellaba, ademais. O libro, a verdade, que é un libro moi agradable de ler e moi complexo, moi diverso. O libro é un retrato de Pachín e das súas vicisitudes, é un estudo, eu creo que moi profundo, e non é o primeiro, porque efectivamente está moi estudado do movimento obreiro compostelán, un estudo que vende moi atrás, que temos un amigo común que di que Dionisio é un canteiro da historia, entón vai xuntando, leva moitos anos xuntando información, e unido, insisto, pois o que fixeron moitos outros, desde o noso apreciado José Antelo, hasta Herminia Pernas, Antonio Míguez Macho, Luis Domínguez, e un feixe de persoas máis, non? Xan Moreno, que é un bon e bello amigo que fixo estudos pioneiros para entender unha relación que ainda non se entende moi ben, ou que ainda se está empezando a entender, que é a relación entre os federais republicanos e o movimento obreiro, e como o movimento obreiro, que no caso de Santiago moi evidente, non nace en si mesmo como socialista, como veríamos hoxe, e moito menos como comunista, senón que nace de outras formas, con outras fasquías, e sempre vinculado a formas de republicanismo. E isto moi relacionado, lóxicamente, coa Primeira República e co sexenio revolucionario que vai de 1868 a 1875. Dun período que xa quería construir a democracia, e aquí ven un enlace co que decía ao principio, quería construir unha democracia no Estado español federal, e aínda que non fora federal, unha democracia na lógica norteamericana, que era o modelo máis avanzado que había naquele momento e o modelo que todos os demócratas europeos querían seguir. É un retrato, por tanto, do movimento obreiro e un retrato da cidade. A verdade é que eu, lendo isto, botaba man de outras, dunha recente historia da cidade que fixe un colega do departamento, moi interesante, por certo, un grupo de persoas novas, da historia da cidade que se fixo en 2003 por outros colegas e compañeros da facultade. E este é un retrato complementario que ademais nos leva a sustratos diferentes. Non é contradictorio con este retrato, por lo menos da época contemporánea, e bebe desas fontes, pero nos leva efectivamente a sustratos diferentes. Nos leva aos barrios, nos leva á periferia,
nos leva a relación de Santiago co que non é Santiago, ainda que seña do municipio, con Arana. Unha cidade que, desde o primeiro momento, e non é o único que fai Dionisio, se define como ambigua, porque é a cidade dos dous apóstolos, como chamou Ramón Villares, de Santiago, chamou Ramón Villares utilizando o que alguén decía no seu momento, e de Montero Ríos, que é outra especie de apóstolo. Pero tamén é a cidade das dúas universidades, a Universidade Troiana, do Botellón, digamos hoxe, e a Universidade Científica, da Rigorosa. E precisamente tamén é a cidade na que nace algo que querría destacar nesta presentación, que é máis como historiador que como universitario, que está no libro, de feito, e está sempre en toda a historia de Santiago, porque é un elemento moi importante que nos enlaza outra vez a Pasín, como non personalmente, pero sino tempo, con Montero Ríos e con outros asuntos importantes a nivel estatal. É a cidade na que, por explicar o darwinismo, se produce o que se coñece como a segunda cuestión universitaria, e isto é un asunto ben coñecido, que Dionisio menciona tamén. Algo tan fundamental como que se proíbe, despois do golpe de Estado de Martínez Campos e do inicio da restauración, explicar a Laureano Calderón e a Augusto González Linares o darwinismo nas aulas desta universidade, e iso dá lugar a un conflicto que os leva a San Antón, a pasar un mes en San Antón, onde só van a ser visitados, creo que recordar que por doña Emilia, Marco Bazán e un pouco máis. Pero ese conflicto, nos tempos do reitor Antonio Casares, dá lugar, ademais, a algo fundamental, que tamén ten que ver con Santiago da cidade, e é que, encabezado entre outros por Montero Ríos, pero por General de los Ríos e por moitos outros, se crea nada menos que a Institución Libre de Enseñanza. O estalido do conflicto intelectual e educativo que ten lugar en Compostela, que provoca a Universidade Compostelana, o conflicto que provoca, digamos, o debate científico da Universidade Compostelana, dá lugar nada menos que a creación da Institución Libre de Enseñanza. Ou está na base desa creación, ou é a espoletas desa creación. Non só ten estas facetas o libro, sino que, ademais, no fondo, o libro son 2 libros, e é unha virtude, ou casi 3. O libro é unha vida e obra de Luís Pasín, e o libro é tamén a edición de unhas memorias dun rebelde, que están moi ben colocadas e entrecollidas polo autor. E, por suposto, insisto, xa dixe, é a historia da Compostela dun século, da Compostela de 1860 a 1960, para atrás e para adiante. E na súa cara operaria, donde van aparecendo persoas que foron aparecendo precisamente nos últimos anos, non só Pasín, sino Villamor, Villaverde, Fandiño e moitos outros. Xente absolutamente fundamental que a mellor debería que recordar unha especie de lei of trade, Para mí nada máis outra cousa, xa yo decía antes tomando un café, descubrín, pois que non sabía, porque eu sempre asociaba a Pasín con Conxo, claro, e descubrín que é a biografía e a historia de un veciño meu, porque eu agora vivo en Tras Espiñeira e ele era da Espiñeira 21, que tal é a historia dun veciño, de alguén que é próximo. Estou no que antes era o campo de Guardia, que agora le chaman a Avenida de Barcelona, ali ao lado de onde el viviu, morou e se desenvolveu. Para rematar, insistir na cuestión do contexto e nesa Galicia moderna. Eu sei que cada vez que explico isto, casi sempre o fago con imágenes, pero si prescindimos de eso, as imágenes son moi útiles para comprender o que non vemos, é dicir, esa Galicia moderna que está en fotos, que está en edificios, que está en estatuas, que está en imágenes, que está en carnés, pero que estamos tan convencidos de Galicia atrasada que non damos visto a Galicia moderna. Pero estamos falando dunha Galicia que desde 1880 desenvolveu algo que estudiou moi ben, por certo, o noso colega Xan Carmona, o complexo marítimo pesqueiro, que non só influe en Vigo e nas Rías e incluso na Coruña de Ferrol, sino que vai moito máis a súa influencia. E estamos falando dunha Galicia que ten un desenvolvemento agropecuario de tal envergadura que en algún momento é capaz de exportar a Inglaterra casi tantas cabezas de gando como Dinamarca, en que isto pode parecer asombroso. E estamos falando dunha Galicia que se desenvolve a través do gando como carne, como leite, dunha forma que permite entender, por exemplo, Pescanova, ou que permite entender Celta, para entendernos. Todo eso non é que empece ali,
e que medra ali e se desenvolve antes de 1936. Estamos falando de un Santiago que, ainda que pareza un pouco asombroso, nun momento determinado do século XIX, antes xa do nacemento de Pasín, é de feito o corazón financeiro de Galicia, ese Santiago levítico que sempre creemos, e onde Olimpio Pérez ten dúas sucursais que dependen del, unha na Coruña, dos Pastor, e outra en Vigo, do Riestra. Estamos falando de unha Galicia donde a impronta de emigración é tan positiva que prácticamente todo o novo ven de alá, non só de Cuba, tamén dos Estados Unidos, tamén de Boston, desde logo da Argentina, desde logo de Montevideo. Estamos falando de unha Galicia no que a emigración non é a emigración a Europa dos anos 60 e 70, senón que é, como dicen en moitos xornais locais das vilas, empeza a temporada, chegamos a Baneros. A xente vai e ven, e trae con ele moitas cousas, moitísimas cousas, desde logo moitas ideas, e moitas ideas de desenvolvimento, de libertade, ademais de capitais. Estamos falando de unha Galicia na que hai un enorme desenvolvemento económico e un enorme desenvolvemento social que, en fin, se pode contrastar en datos e que está publicado e que se podría presentar en imaxes, pero non é o caso. Pero estamos falando de unha Galicia tamén que, desde o punto de vista dos cambios domésticos, dos cambios da vida cotiá, dos cambios no deporte, e que é algo que levamos, e os colegas nos levan tempo estudando, si vemos ese aspecto, si nos olvidamos da política, ou nos olvidamos de quen eran os alcaldes e os que non conseguían ser alcaldes, e vamos a observar como hai equipos de fútbol femeninos, ou como, en fin, hai un desenvolvemento deportivo promovido por Ateneos Libertarios ou por o Club do Mar de San Amaro, formado principalmente por libertarios tamén. Estamos falando de unha Galicia que non somos capaces de imaginar, máis que por as conversas de alguén que nos conta e non sabemos entender moi ben, ou nos parece que aquilo era unha excepción ou era unha especie de reliquia. Estamos falando de unha Galicia, unha parte desto, non todo, porque Pasín creo que non foi deportista, non? Pero si outras cousas, vese aquí tamén, non? E estamos falando de unha Galicia que ten o reflexo de todo iso, precisamente, no aspecto sociopolítico que é o que aquí se ve. Para rematar, hai algo que eu rastrexo no libro e na experiencia de vida de Pasín que está pouco, bueno, que é bastante común, está dito moitas veces, que eu creo que Dionisio tamén lo observa, pero tal vez está pouco estudado, que é, digamos, o fondo cristiano da redención social. De onde proceden as ideas de redención de tantos redentores sociais no ámbito do socialismo, do movimento libertario, etc. Curiosamente, é algo que sempre se encontrou cando veo biografías, ao final procede de que creen o que lles contaba, pero como logo non se cumple, pois van a outra ideoloxía para poder facelo efectivo. E logo, dúas cousas máis que teñen que ver con este libro, cos traballos xa de Xan Moreno e que o propio Dionisio rescata e desenvolve ben. Non sei, odio o libro, el o dirá tamén seguramente, pero que era José Pasín? Era socialista, era libertario, era cooperativista, era republicano, era federal, era un liberal de esquerdas? Pois non se sabe, porque seguramente era todo eso. O problema é que cando observamos o presente e queremos poñer unha etiqueta, pois non o sabe. O que é evidente é que era un militante operario que sempre buscou a redención social e que se foi ubicando para construir precisamente o movimento obreiro en Santiago dunha forma que está moi ben expresada cando volve de Pontevedra, non? E dice, chego ali e todos están peleando e eu teño que convenceros de que o fundamental é a unidade, o fundamental é estar xuntos, non agredirse. Chegaban a hacer folgas uns contra outros dentro da mesma sociedade. Iso é o que o define a él, non? Bueno, é moitas cousas, non? Pero o problema é que cando queremos ver o presente con claridade o pasado é imposible, porque sempre vemos a través de un montón de filtros e justamente o que vemos aquí a través de Dionisio, que é un pouco prexudicioso, e a través do propio Pasín e das súas memorias é esa complexidade. O libro é a vida de Pasín todo o desenvolvemento ata a catástrofe que se produce en 1936,
e da que non vou falar moito, porque xa sabemos o que pasou. O que temos de contar, contabilizar, e seguimos intentando explicar por qué, en todo caso. Non o qué, sino por qué, que é unha cosa. E o libro, nese sentido, a mí tamén me dá algunhas claves, unhas más dai, outras más reforza, e outras... E é que nada explica xenéticamente, se temos unha construcción xenética da historia, nada explica xenéticamente que pasar o que pasou no 36. Non hai nada que explique. Justamente todo o que fai Pasín é para evitar que ocurra algo así. Ni se lle ocurre que vai ocurrir nada polo estilo. Desde logo, nada o preví neste relato vital. Digamos que non está inscrito no pasado e na evolución e na historia do propio Pasín nin a guerra, nin a persecución e o exterminio, como dice un colega noso, ata a raíz de ideas e de persoas e de poderes cívicos e sociales que se foron construindo durante 150 anos. E tampouco está escrita a dictadura. Mas ben ao contrario, está escrito a derrota da dictadura. E iso eu creo que é unha boa conclusión, non? O presente é o que marca o futuro e non o pasado. Esta é a conclusión deste libro para mí, e iso é unha boa conclusión. Gracias. Moitas gracias, Pico, porque foron moi claras as túas palabras para enmarcar na sociedade galega o que é a figura de José Pasín, que realmente nos van falar máis en concreto Dionisio, autor do libro José Pasín Romero, Memoria do Proletariado Militante. Boa tarde a todos e a todas. Antes que nada, capítulo de agradecementos, en primeiro lugar a sentileza do Ateneo de Santiago, que fai posible esta nutrida convocatoria, unha convocatoria que como ben ditito anima a seguir, e despois, naturalmente, agradecemento a Lourenzo por a súa reiterada disponibilidade nos últimos tempos, por aportar lucidez non só a construcción histórica, que é unha das súas principais funcións é facerse preguntas, senón tamén ao propio libro. Non aprende da súa propia obra cando é ollada dende outro punto de vista. Ben, quizáis a mellor maneira de empezar, e da que teño tamén que sempre que dicirlo cando se publica un libro meu, que non me gusta especialmente falar dos libros que fago, me resulta complicado e pobre, en realidad, o que un vive cando escribe, non? Pero, bueno, vou intentar transmitir mínimamente cales son os sentimentos en relación a este libro e en relación á figura de José Pasín Romero. E, como digo, en primeiro lugar, quizás o mellor que poda facer é dicir como coñecín eu a figura de José Pasín. Bueno, había que remontarse a comezos dos anos 70, cando comecei a estudiar económicas en Compostela, e que ao mesmo tempo teño que decir que ese tempo de estudo para mí foi máis fructífero en canto coñecemento vital de toda unha serie de circunstancias, e entre elas, concretamente nas tabernas de Corxo e a Rocha, e, bueno, e aquí fago o primeiro inciso, habería algún día que facer unha memoria daquel merendeiro da Rocha onde tantas cosas importantes aconteceron, e que moito sentí cando isto apareceu. Un merendeiro que tamén ten que ver con Pasín, porque teño entendido que a filla do merendeiro tamén era das persoas que axudou a Pasín, a José Pasín, cando estivo perseguido por a control de Compostela. Bueno, pois nesas tabernas de Conso e a Rocha, cando comezábamos a ir por ali, pois eu empecé a escoitar cousas de unha persoa que se chamaba José Pasín, e que era un bello loitador, que todo o mundo falaba con grande respeto, e ao mesmo tempo do seu carácter popular, porque era unha persoa que lle gustaba tomar a taza cos veciños e xogar ao dominó, e unha persoa totalmente integrada, procedía das cartas populares e seguiu sendo hasta o final da súa vida. Entón foi ao mesmo tempo que descubríamos os barrios composteláns dos arrabaldos, que ninguén, ao contrario que o Centro Monumental, pois ninguén cantou, pois tamén descubrías os barrios e descubrías as persoas que andaban por os barrios, entre eles
Vera, neste caso, José Pasín, sobre máis de 10 anos de que morrera. Posteriormente, xa no devalo da carreira, coñecín a Luís Pasín Viñales, o seu neto, ainda conservo a entrevista que lle fixen aquela historia oral que facíamos apuntando así rapidamente todo, ainda teño, e me lembro que unha das cousas que me comentou Luís Pasín daquela que non lle gustaba nada que a súa avó aparecera na Gran Enciclopedia Gallega como anarquista, e que eso había que cambiar, había que estudiar mellor o asunto. Tomei nota e está onde está aí escrito. Posteriormente, correndo, se non me lembro mal, en 1983, e aquí outra lembranza emocionada, Chichi Campos, Jesús Campos, que daquela levaba a Salas Agadelos, decido en outro pequeno inciso, o estudei desde os 4 hasta os 17 anos con Chichi, digamos que coñecimos as nosas primeiras rebeldías políticas cando facíamos o bacharelato, posteriormente seguimos tendo unha forte relación ata a súa morte. Pois bueno, Chichi, que daquela levaba a Segaderos, non sei por que caí eu por ali, en decembro do 83, e entón me dixo, mira, teño aquí uns papeles que seguro que te van a interesar, que resulta que eran as memorias dun luchador, de José Pasín Romero, que xa, previamente, xa coñecía. Entón, bueno, durante un mes aproximadamente tive meus papéis na miña casa, grande confianza por outro lado, grande confianza porque aquilo, en fin, se veía que fora guardado con unha gran exemplar por a súa familia. Pois, o primeiro que me decateime do interese dos escritos, pero ao mesmo tempo, aqueles escritos estaban, se fixeron en boa medida neses 3 anos que tivo que andar por diferentes lugares da contorna perseguido por os falangistas que asesinaron os seus 2 fillos, e naturalmente con un estado de ánimo moi especial, e posteriormente así os refixo nos anos 40, pero tamén diversos registros policiais naquele tempo, digamos que os fixeron moi fraccionarios. Eran unhos escritos moi interesantes, pero ao mesmo tempo tiñan un carácter, digamos, fraccionario, e tamén unha desigualdade de interese en canto aos textos, en canto a este tipo de investigacións, o cal implicaba, desde logo, unha minuciosa selección dos mesmos a hora de alguma maneira, conformar unha investigación ao respecto. Ben, precisamente por estas dificultades, naquel intre non me creín ainda en condicións como para elaborar unha visión de Pasín máis complexa, pero sí, teño que decir que Pasín foi para mí un persistente referente vital durante moitos anos, e de alguma maneira a figura de Pasín estivo presente en diversos traballos que fui realizando. En primeiro lugar, un ano despois de que Chichi me deixara estas memorias, saiu a Voz Obrerismo da Gran Enciclopedia Gallega, onde hai anacos tirados destas memorias. Posteriormente, o número especial número 500 da Nosa Terra, saiu tamén unha primeira semblanza ilustrada con esta mesma fotografía, unha fotografía que poa toda unha páxina, e despois esta semblanza saiu ampliada no meu libro Sindicalistas e Rebeldes, publicado no ano 98 por a Nosa Terra. E por último, no ano 2003, saiu na revista A Trave de Ouro unha primeira versión do que con posterioridade será o linear, de maneira moi ampliada, o linear deste libro que estamos a presentar. Ben, precisamente foi un persistente, como digo, referente vital para min, non obstante, a cantidad de tempo que habría que dedicarlle a tal empresa e o cruzamento de outros moitos proxectos, adiaron este propósito de darlle forma aos manuscritos, ata que Luís Pasín volta a contratar comigo a comezos do século XXI para intentar darlle forma, e dende aquela, con certo método non exento de interrupcións, tamén houve bastantes interrupcións neste último período, dimoslle pulo a unha investigación máis sistemática que agora presentamos neste libro. E estou a falar en plural porque, evidentemente, sen o concurso de
Luís Pasín, Liñares, debido a súa exemplar custodia da memoria familiar, nada do que hoxe temos entre mans sería posible. Ben, para algunha xente que a mellor non saiba exactamente que foi José Pasín, simplemente unhas pinceladas moi rápidas. Foi un operario urbanista, como xa se dixo aquí, nacido no barrio de Santa Marta, no lugar de Espiñeira, no ano 1278, e que formou parte do que sería a segunda fornada de militantes do mismo compostelán entre a derradeira década do século XIX e os comenzos da terceira década do século XX, entre 1990 e 1920, para entendernos. De primeira hora foi republicano federal, xa Lourenço, pois, no intre, nese mitin de Pi Magal, que queda impresionado, e a partir de aí Pi será un referente ideolóxico e ético, sobre todo ético. Pi era aquel que era primer ministro e iba a comer o bar da esquina co seu soldo, que tempos, non? Pois, esto Pasín levou a rajatada na súa historia como concelleiro, posteriormente. Ben, José foi elexido en 1911, a Mixo Lourenço, primeiro concelleiro procedente da clase traballadora na cidade de Compostela, na cidade levítica de Compostela, que se chamaba daquela a Jerusalén do Occidente, e 5 anos máis tarde, en 1916, preside e funda, realmente, a Federación de Sociedades Obreras e Agrícolas de Santiago, que tiña, naquele tempo, un carácter unitario. A Segunda República, con grande popularidade, agora como republicano independente dentro da Orga, en Casa de Esquiroga, con unha gran popularidade, é elexido concelleiro nas eleccións do 13 de abril e exercerá hasta 1934 de tenente de alcalde a carón do seu grande amigo, o alcalde Raimundo Pastor. Ambos, Raimundo e José, terán un notorio protagonismo na convocatoria da Asamblea de Municipios de Galicia, que no ano 1932 relanzou o proxecto de Estatuto de Autonomía de Galicia. Os dous, como o resto da corporación do grupo de goberno republicano de Compostela, son suspendidos por goberno de dereitas de Rus en novembro de 1934 tras os sucesos de Asturias e, posteriormente, co golpe militar, xa se dixo, foi perseguido con saña polos falanxistas e non tivo outra que con 58 anos cumpridos, é dicir, xa unha persoa que naquele tempo se casi era un vello, senón daquela así, pois non tivo outra que andar agachado pola contorna de Compostela ata o ano 1939, amargado o fusilamento de dous dos seus fillos, Modesto e Marcelino, e tamén por a persecución que aturou toda a súa familia, os outros irmáns e tamén a súa muller, naqueles días de ferro. Convertido en un símbolo da resistencia antifranquista na cidade do Apóstolo, José Pasín faleceu en 1960 e o seu funeral, en honor de multitudes, foi a primeira ceremonia funeraria de carácter civil celebrada en Compostela desde o ano 1936 e se pudo celebrar, a pesar de todos os problemas que puso o gobernador civil e tamén a pesar da forte e intimidatoria vixilancia da policía franquista uniformada ou de paisaje. Ben, en consecuencia, José Pasín, desde este punto de vista, foi, en primeiro lugar, un senlleiro representante do realismo compostelán, un colectivo, o movimento obrero desta cidade, que tivo uns sinais de identidade cando menos singulares en relación ao consulto do movimento obrero galego, como singulares foron tamén as capas traballadoras composteláns que tiñan unha sorte de mestizaxe entre proletariado, o artesanato e os jornaleiros que traballaban a terra a tempo parcial. Aquí non existían prácticamente fábricas, sempre se dixo que a parte da catedral a única, digamos, chimenea que le facía máis ou menos competencia nos anos 20 era a xa desaparecida, bueno, ainda non, pero si desapareceu a chimenea de Cinto de España. Aquí non existía un proletario industrial a ningún nivel, nada comparable co que acontecía nos altos foros de Vizcaya, para fazer unha comparación. Ben, entón, precisamente, a singularidade do proletariado das formas traballadoras, singularidade tamén nos sinais de identidade deste especial obrerismo que se vai desenvolver en un, digamos, tecido social moi pouco caído, dominado dunha maneira esmagadora pola Iglesia.
Estes sinais de identidade basicamente eran que aquí se tardou moito, concretamente a partir dunha durísima folga xeral que ten lugar en 1998 tras o emprego por parte da patronal de crear folgas de nacionalidade portuguesa, pois hai unha tardía afirmación da autonomía de clase porque, de alguma maneira, os sociais de resistencia teñen que liberarse do todopoderoso liberal monterismo, que precisamente por a esquerda limitaba moitas veces esta propia autonomía de clase. É dicir, que tiña moito máis complicado loitar contra a esquerda que contra o conservadurismo da Iglesia, efectivamente, como está. Ben, en este tecido social, as sociedades de resistencia, composterás, se van a cimentar no forte orgullo de oficio, de orixe gremial, que naquele intre, digamos, era predominante nas capas traballadoras de Compostela. E van a ter, sorprendentemente, en relación a outros lugares, unha práctica e un discurso unitario, e van a estar, ainda máis sorprendentemente, moi implantadas tras unha forte conflictividade laboral xa apreciable dentro do ano 1890, de maneira que podemos decir que nos anos 20, 1920, pois un de cada dos asalariados estaban integrados en algunha sociedade de resistencia. Todo isto unha sociedade moi conservadora. Resulta tamén chamativa no obrerismo compostelán, en relación a outras cidades, unha moi delongada influencia do republicanismo que foi o seu representante político dende a entrada de Pasín en 1911 no Concello ata o 18 de xullo de 1936. Outras características interesantes deste obrerismo compostelán foron a coexistencia co mutualismo. De feito, algunha destas sociedades mutuais ten chegado hasta hoxe, como a Unión Protectora de Artesanos, e consisten basicamente porque nos momentos de depresión, momentos máis duros do momento obreiro, pois a presencia ou a vinza co mutualismo asegura a continuidade do movimento. E tamén outras sinais de identidade son o recurso periódico á folga xeral e o apoio mutuo co obrerismo coruñés de histórica influencia libertaria. Ben, estas últimas prácticas favoreceron que a partir do remate da Primeira Guerra Mundial unha extraordinaria e pragmática xeración de militantes anarcosindicalistas, estou a falar de Manuel Fandiño, de Ezequiel Rey, de José Villaverde e máis adiante, xa a fin dos anos 20, Marcial Vilamor. Ben, pois, neste tempo, esta xeración de militantes anarcosindicalistas moi preparada, pois souberon respetar e conciliar estes sinais de identidade co extraordinario pulo que tivo daquela, en el tempo, a CNT, a partir do seu congreso de 1919. A partir de entón, de máis ou menos 1920, e tendo en conta tamén de que Pasín se vai a retirar da Organización Obreira en 1922, porque se vai a dedicar a levar a contabilidade a varias empresas de transportes, pois, a partir de 1920, como digo, a hegemonía dos confederais dentro do mismo santiagués foi case que total hasta o 18 de xullo de 1936 e tan só foi discutida primeiro pola decisión comunista do Partido Socialista Obrero Español, que tivo sempre o seu reducto nas sociedades de canteiros de peóns, e posteriormente na Segunda República, cando a UGT vai ter unha certa implantación o que sería, digamos, o proletariado de polo branco, é dicir, entre os mestres, os empregados e os ferroviarios. Pero, como tamén deixou claro na súa intervención Lourenzo, Pasín foi algo máis que un senlleiro cado proletario. Eu entendo, e creo que o libro de alguma maneira intenta facer énfase nesta cuestión, se cadra foi unha das figuras máis representativas da teima da que, con terminoloxía de Manuel Burguía, se chamou a quinta cidade liberal de Compostela. A primeira, evidentemente, sería clerical, a segunda sería a fidalga, a terceira sería a universitaria e a cuarta sería a comercial. A quinta, a cidade liberal, artesá, proletaria, a cidade na que Pasín, naturalmente, se desenvolve e loita precisamente porque esta quinta cidade de Compostela, que fora secularmente arredada na xestión dos asuntos públicos, poda acceder a eles, poda participar neles. Esta longa marcha inzada de visitas a Falcona, para que non o saiba, a
Falcona é como se chamaba antes a cadea de Compostela, situada non só nos baixos, senón en determinados espazos do actual Pazo de Rasoi, con unhas condicións absolutamente increíbles que Pasín describe pormenorizadamente, porque a seu pesar a coñeceu moi ben. Pois, inzada, como digo, unha longa marcha inzada de visitas a Falcona, pois esta quinta cidade liberal, dende os comezos do século XIX ata a Segunda República, pois logrou, realmente neste tempo republicano, pois acceder ao goberno municipal con López Pol de alcalde e José Pasín de tenente de alcalde. Isto, como todos sabemos, será esnaquizado, todo este acceso da cidade liberal aos asuntos públicos da cidade, pois retornará, digamos, ao oscurantismo e ao privilexio a partir do funesto golpe militar de 1936. Ben, dende este punto de vista, o libro tenta ser unha reconstrucción da vida político-societaria da Compostela de anteguerra a través da biografía de José Pasín, pero, tamén como apreciou moi ben Lourenzo, focalizando a atención nas capas traballadoras, nos barrios desatendidos e nas persoas injustamente esquecidas, como, por exemplo, o abogado Alfredo Vilas, daquela merlo branco do republicanismo galego finisecular, hoxe esquecido en toda Galicia, non somente en Compostela, que tivo que ser soterrado na Coruña porque aquí tivo problemas para facerlo de maneira civil, e hoxe repousa esquecido por todo o mundo no antigo cementerio civil da Coruña. Teño que decir que na Segunda República na Coruña existía unha rúa chamada Alfredo Vilas, que despois, posteriormente, se lle mudou o nome por Alfredo Vilas, perdón, por o historiador Bedía. Pero tamén teño que decir que eu nací en Galado, desa rúa, nunha rúa que hoxe se chama Cidade de Lugo, pero que todo o mundo chamalle Arturo Casales. Arturo Casales era o imán de Casales Quiroga, e a historiador Bedía, os vellos, siguen a chamar Alfredo Vilas. O xente maior sigue conservando a antigua nomenclatura republicana. Ben, Alfredo Vilas é unha figura evidentemente a recuperar, sobre todo nesta cidade. El non nacera aquí, nacera en Trazo, pero toda a súa carreira política levou aquí. Ou tamén, outras figuras tamén esquecidas, como o tipógrafo e xornalista de difícil ascripción política e ideolóxica, chamado Eusebio Alonso, que foi un dos alicerces do realismo compostelán e unha persoa moi vencellada tamén ao xornalismo desta cidade. Ben, o libro comeza con unha cita de Walter Benjamin, que leo textualmente: é unha tarefa máis dificultosa honrar a memoria dos seres anónimos que a das persoas célebres. A construción histórica está consagrada a memoria dos que non teñen nome. Ben, seguindo esta cita, María Ter, o libro ten un carácter biográfico, un certo carácter biográfico, pois o libro reivindica as persoas anónimas representadas no propio Pasín, que, como xa te deixou escrito en algún dos periódicos que dirixiu da defensa, por 1914, Pasín tiña gana a ser textualmente del montón. E iso decía cando o alcalde Blanco Rivero, unha vez que non quiso recibir a representantes da parroquia de Conxo, pois se chamou xente del montón. Entón, José Pasín, un vibrante artigo en primeira páxina, del montón, se explaya, non? Se explaya. Ben, pois, como decía, estas persoas anónimas, así, a parte, das que nunca se fala, pero que co seu debezo por unha vida mellor posibilitaron todos os avances sociais que temos actualmente. As referencias a cada un destes nomes, algúns deles asesinados despois da Guerra Civil: Cándido Sánchez, Nicolás Pardo Cernadas, José Silva Covas, Manuel Marino Calvo, Manuel Amil, Eduardo Puente Carracedo, José Lareo Moas, José Fariña, Constantino Nogueira, etc. Calquera destas referencias representan
ao tempo unha homenaxe aos que con todo tipo de sacrificios posibilitaron que se implantaran a xornada de 8 horas, uns xornais dignos, unha legislación laboral medianamente garantista e tamén os seguros sociais. Unhas conquistas que, como todos e todas sabedes, hoxe están en perigo, ameazadas polo capitalismo depredador e os seus servidores públicos. Ben, o libro, ao cabo, é a resultante dunha dialéctica plantexada entre os avatares da vida e a militancia de Pasín, descritos en boa medida en primeira persoa nas súas memorias, e o devalar da quinta cidade liberal en xeral e do obrerismo compostelán en particular, que tanto a quinta cidade como o obrerismo podemos hoxe coñecer mellor mediante o exemplo significativo de José Pasín, que nos axuda a coñecelos desde dentro. Ben, e aquí quixera un poquinho derivarme a esa pregunta, pero que ideoloxía tiña Pasín? Que era Pasín? Bueno, eu diría, así como resumo, Pasín o que era un espírito libre. Era un espírito libre. El foi republicano federal, pero en principio hasta 1910, digamos, estivo moi ben sellado o que sería o sindicalismo revolucionario, que é unha das correntes que confluirán en 1910 na CNT, que defendía o sindicalismo autónomo autosuficiente. Posteriormente, xa na segunda década do século XX, achegase aos rusos. E posteriormente, na Segunda República, primeiro está teóricamente na Orga de Casares Quiroga, digo teóricamente porque Pasín sempre foi libre e se ceu, digamos que tivo a súa conciencia como o seu elemento referente. Entón, el posteriormente, na Fronte Popular, moderou bastante a súa lenguaxe, estivo perto tamén de unha opción política que asumiu o seu gran amigo Ramón López Pol, que foi o centrismo portelista, e tamén só a nivel nominal participou dunha aventura chamada VIR, de Vanguardia Izquierda Republicana, que foi encabezada por José Jesús González e na que tamén participou tamén agora Fusidía e Borobó. Pero Pasín estuvo ali porque dixeron, mira, ti queres encabezar, pero non fixo moito máis. Posteriormente, despois dos asesinatos dos seus fillos e a persecución do resto da súa familia, Pasín tivo unha clarísima ideoloxía antifranquista que mantivo hasta a súa morte e de alguma maneira radicalizou un poquinho a súa empresa. Bueno, por lo menos non sei se o libro poderá contribuir a que xa non se volva a presentar a José Pasín como anarquista. Porque nunca foi. Achegouse que nunca foi. Ben, no tocante a metodoloxía empregada, pois, de alguma maneira xa tamén avanzou Lourenzo. Esta investigación tivo uns pilares sólidos a contar con unhas, aparte das memorias, evidentemente, dunhas precedentes investigacións, non todas as publicadas, de autores como Luis Domínguez, José Ramón Quintana, Herminia Perna Soroza e Álvaro Branco Borgoso, unha persoa que se quedou no camiño porque con Manuel González Poblados e este que vos fala, comenzamos a mediados dos anos 70 a traballar en estas cuestións cando ninguén sabía nada delas. Un recordo tamén para Álvaro. Ben, todos os traballos e en menor medida, pero tamén moi importantes, os traballos de Gerard Bray, de Xan Moreno e de Antonio Míguez, pois todo isto axudou en boa medida a estruturar o relato, complementado todo elo con unha exhaustiva gama de fontes hemerográficas, bibliográficas, arquivísticas e mesmo morais. Pois, de alguma maneira, como isto foi tan delongado, pois pudemos entrevistarnos con persoas tan reconhecidas na cidade como os irmáns Manuel Fanillo Ricard, Manuel e Alfonso. Manuel morreu no 78, pouquinho antes de morrer, pois tiven a sorte de poder falar con ele 2 ou 3 veces, e tamén con Alfonso, que morreu na Coruña xa moito tempo despois, tamén co finado e recordado Manuel Ceruelo, con Borobó, con Juan Feáns, con Paco Comesaña e, naturalmente, con propio Luis Pasín Linares. Por outra parte, penso que o delongado da investigación
lonxe das presas curriculares, pois axudou non só a aposentar o discurso, mas tamén a prestarlle atención a multitude de detalles que ben, entendo eu, se poderían incorporar a unha peculiar xeografía emocional da urbe compostelá. Entendo que, de alguma maneira, é unha tarefa, agardo que presenteira, do lector ou da lectora, descubrir estes detalles ao longo de todo o relato. E en este sentido, en esta peculiar xeografía emocional, eu creo que, tamén lo digo antes Lourenzo na súa perspicaz prólogo, esa ambigüidade de Compostela que todos de alguma maneira percibimos cando estábamos aquí. Pero creo que hai unha cita de Rosalía que tamén comeza a limiar que define moi ben. Ciudad extraña, hermosa y fea a un tiempo apetecida y detestada, cual ser que nos atrae y nos sostiene. Antes de rematar, quisiera decir que o último capítulo, o da persecución, de José Pasín, que entra de cheo na represión, é un capítulo que voluntariamente reducido. E iso, porque de alguma maneira esta edición formaba parte dun proxecto, que quizás sería habitual máis indicado para que lo dixera, pero unha parte do seu proxecto era facer un traballo específico da región de Compostela e naturalmente este libro non quiso avanzar máis a ese respecto. Agardo que ese proxecto non se pode dar adiante en que os tempos están como están. Ben, para finalizar, xa remato, e como é de justiza, quixera agradecer á Fundación de Marzo do Consello Soberanas de Galicia, en especial a Víctor Santillán, os seus deberos para poder publicar un libro destas características, algo a cada máis difícil, como todos sabedes, nos tempos que corren, cunhos organismos públicos moi pouco proclives á promoción cultural e maiormente refractarios a todo o que se refire a memoria dos vencidos. Permitidme un último inciso. Acabo, hai 2 días, acaba de decir, concretamente un editor conhecido do noso país, que a Xunta de Galicia, no último ano, non comprou nada que tivera que ver coa represión e coa muller. Nada, ni un só libro desas dúas... Ben, pero, como ben decía antes, con vontade e con coñecemento, todo pode dar. E non somos baratos baratos, non? Entón, bueno, gracias á Fundación e tamén gracias a todos e todas vos por a vosa asistencia e atención. Moitas gracias, Dionisio, e efectivamente un breve inciso. Este libro formaba parte dun proxecto con 4 piares. Un deles era a edición facsimilar dunha revista, dun periódico que utiliza Nueva Aurora, Lucha Social, que está depositado en Pontevedra. Había unha segunda parte tamén indicada por Dionisio, que sería un libro sobre a represión en Compostela, no que, bueno, fixáramos os primeiros contactos desde a Fundación co proxecto Voces e Nomes, e unha terceira ou cuarta contando de Pasín sobre que serían as memorias de Luis Pasín, que tamén ten moito que contar.